Boas tardes, bos días, hola a todos. Quero empezar esta presentación mostrando o meu agradecemento e felicitando os estudantes que fixestes as probas ABAU estes días. Nunha situación de pandemia, destes unha mostra do que sodes capaces de facer con responsabilidade, con seriedade. Creo que todo Galicia está orgullosa do voso comportamento. Unha vez dito isto, como facemos o proceso de preinscrición? Bueno, entramos na aplicación Nerta, esa é unha parte que todos coñecedes. En Nerta poñedes as vosas credenciais e vos encontrades o voso nome, o voso DNI, seleccionades que estamos na convocatoria ordinaria e engadimos esta solicitude. Ben, unha vez engadido, pasamos á seguinte pantalla na que marcamos somos do campo de Compostela. Solicitamos recibir información de acceso ao Sistema Universitario de Galicia por correo electrónico. Isto é moi importante, porque senón non vades a recibir avisos e teredes que estar pendentes sempre dos movimentos da lista entrando en Nerta. A continuación, indicades por que cota queredes solicitar. O normal é a cota xeral, pero pode haber algún deportista de alto nivel, algún titulado, algunha persoa con unha discapacidade que lle permita acceder polo cupo de discapacitados. E a continuación, pois, gravamos. Unha vez que gravamos, temos a seguinte pantalla. Nesta pantalla podemos modificar o que fixamos hasta agora e vamos a empezar a seleccionar titulacións por orden. Eu xa puxen aquí que habíamos seleccionado en primeiro lugar Medicina, do campus de Santiago. En segundo lugar, o grao en Administración e Dirección de Empresas, tamén de Santiago. E agora aquí aparece o número 3, que sería o orde de preferencia 3, porque hai dúas solicitadas. E aquí seleccionamos nesta flechiña que universidade queremos, cal é a seguinte que queremos, e aquí dentro desa universidade cal é o campus, Lugo, Santiago, e a continuación, aquí aparecen todas as titulacións que hai nesa universidade, nese campus, e seleccionámola. Neste caso aparece o grado en Biotecnoloxía do campus de Compostela. Podemos cambiar de titulación, por suposto. Que podemos facer? Podemos gravala, podemos eliminar o que fixamos hasta ahora, eliminar a preinscripción, ou podemos finalizala, de acordo? Si gravamos, pois, antes de gravar, si queremos, podemos aquí tamén modificar a preferencia, en primeiro lugar elixir outra, ou en segundo lugar elixir outra titulación, por suposto, e a continuación, repito, podemos gravar, podemos eliminar a preinscripción ou incluso, sin gravar, non está gravado, só temos dúas, pois simplemente finalizar. Se finalizamos, quere dicir que só solicitamos estas dúas titulacións. Pero, bueno, temos aquí as que solicitamos e poderíamos modificar e volver atrás para engadir máis titulacións. A continuación, que é o que toca? Pois, en principio, xerar o impreso de preinscripción, simplemente para quedarnos como recordatorio, porque cando un solicita varias titulacións repetidas, pois algunhas veces ten dúbidas de cal foi o orden que elixiu, porque non tiña unha preferencia clara por unha cidade ou por outra cidade, por unha universidade ou por outra universidade. Por lo tanto, xeramos o impreso e guardámoslo como un PDF ou imprimímoslo simplemente, non? Bueno, a continuación, despois de xerar ese impreso, vemos os resultados. Os resultados son que solicitamos en primeiro grau o grau en Medicina e en segundo lugar o grau en Administración e Dirección de Empresas. Vamos a poñernos nunha situación un pouco máis complexa, un pouco distinta, con máis titulacións, para poder ver que é o que podemos ter nun proceso de preinscripción. Pero antes, recordarvos que a primeira listaxe, o primeiro chamamento para a matrícula será o 11 de agosto. Isto é o mes de agosto. O primeiro, o 11, matrícula 12-13. Este 12-13, que é mércores e xoves, a continuación, o 14, 15, 16 ou 17, sacaremos o seguinte listaxe. Tedes para matricularos o 18 e 19, sacaremos o seguinte listaxe o 21 e, como aquí é sábado e domingo, tedes para matricularlos o 22, 23, 24 e 25. Sempre hai que ter en conta que a matrícula empeza ás 0 horas do primeiro día, o sea, un pouquiño despois das 12 da noite do día anterior, e acaba ás 23:55 do último día.
Por lo tanto, esta matrícula acaba ás 23:55 do día 13 de agosto. Nestes casos, pois no día correspondente ao último día ou a última hora. Estes son os chamamentos que temos previstos, seguramente no cuarto, no terceiro, incluso xa estaredes casi todos matriculados, pero por si o proceso fora un pouco máis lento, pois teríamos que facer estes chamamentos. En todo caso, o 7 de setembro teríamos pechada toda a matrícula dos que vos examinastes agora na convocatoria ordinaria, que non foi tan ordinaria que foi o mes de xullo. Cando empezades o proceso, cando hai o chamamento, facemos o primeiro chamamento, a vos aparecerán as titulacións que solicitastes por orden. Fixaivos que, a diferencia de outros anos, aquí aparece en primeiro lugar pois unha situación un pouco distinta da anterior, que era moi sencilla, daba pouco xogo. Teño aquí un estudiante que solicitou odontoloxía, enfermería, fisioterapia, administración e dirección de empresas e grado en psicoloxía. Distintos campos, en distintas universidades. Bueno, fixaivos que isto non aparecía outros anos e aquí aparece continuar en lista de espera, e aí di que non. Polo tanto, vos estades agora nesta situación e non continuaríades en lista de espera salvo que confirmedes que queredes continuar na lista de espera. Confirmar lista de espera e, polo tanto, se confirmades a lista de espera, a vos o que vos aparece é que sí, estades continuando en lista de espera. Isto é moi importante, porque se non confirmades a lista de espera, entonces estaríamos na situación anterior e, como non confirmastes, entendemos que vos matriculastes noutra universidade, que vos vades a facer outra actividade na vosa vida e, polo tanto, é necesario confirmar esta lista. Sempre podedes eliminar a confirmación, lóxicamente. Mentre non saca peche o plazo de matrícula, vos podedes ou matricularvos nesta titulación que estades convocados ou decir que queredes continuar en lista de espera, que é a situación actual, e, polo tanto, esperades para ver se quedan plazas nas titulacións que solicitastes máis arriba, ou matricularvos nesta que estades convocado. De acordo? Esa é a situación. En todo caso, xa continuando na lista de espera non tendes problemas e vades a seguir os chamamentos, mentres estas titulacións de arriba non estén pechadas, vos tendes esta reservada, cando as de arriba pechen as tres, teríades que matricularvos nesta de aquí. As que están debaixo xa tedes liberado, non son do vos interés, preferíades esta. A continuación, queredes continuar, pero queredes saber se merece a pena continuar. Por lo tanto, se pinchades aquí en posición con respecto ao grado en fisioterapia, pois vedes cal é a vosa situación nese grado en fisioterapia. A vosa situación no grado en fisioterapia sería que foi o que solicitastes nesta posición 3, pero estades na matrícula ordinaria, tendes un 780, pensai que o último alumno pois estaba o número 48, vos sodes o 260, ten un 10.772, bueno, é difícil que chegue a un 780, de todas formas podedes esperar tranquilamente. Se decidides esperar e continuades, podedes mirar que pasa nas outras titulacións anteriores, pero se decidides non continuar, simplemente podedes matricularvos nesta titulación na que estabades convocado. Se vos matriculades, xa todo isto que estabades en lista de espera desaparece e aparecen todo xa liberado. Todas as titulacións de arriba, vos xa elexistes e, polo tanto, non tendes ninguna opción a matricularvos nas titulacións de arriba. Vou a poñer agora outras situacións de alumnos para ver o que podemos ver, non? Temos aquí un alumno que solicitou 3 titulacións, informática, administración de empresas e comunicación audiovisual. O que pasa é que informática solicita en 3 sitios, dirección de empresas nun único sitio, en Santiago, e comunicación audiovisual en 2 campus. Polo tanto, este alumno podría solicitar 2 titulacións máis, porque hasta 5 pode solicitar, e podería solicitar en total 10 titulacións, sin pasarse de 5, pero coas repeticións podería chegar a 10 titulacións. Que ten que facer este alumno? A primeira titulación está pechada, por lo tanto, se está pechada, non o van a chamar nunca. Pero ten aquí en espera na segunda titulación de informática, aí tamén está en espera, e está convocado nesta titulación de administración e dirección de empresas. Se se matricula nesta titulación, as de arriba se liberan e non desaparece xa das listas, simplemente queda matriculado na titulación que elixiu.
Sin embargo, pode esperar, pero ten que confirmar que quere esperar, como decíamos antes. Si confirma que quere esperar, entonces simplemente mentre non pechen as de arriba, non ten que facer nada. Pero, ollo, para confirmar que ten que esperar, ten que pinchar naquela marca que comentábamos nas transparencias anteriores. No seguinte chamamento, pecharon as dúas primeiras, ele aquí ve que está esperando en esta, pode esperar, incluso pode mirar aí, pode pinchar na posición que víamos antes e, polo tanto, lle di que dentro desta titulación o último alumno tiña o número 156, il ten o número 163, bueno, está próximo, a nota tamén é moi próxima, un 705, un 7068, e, polo tanto, pois parece razoable esperar porque é posible que lle chegue o seu turno para matricularse. Polo tanto, espera, pero se espera ten que reconfirmar que sigue esperando. De acordo? A continuación chega o seguinte prazo e resulta que nestas de arriba xa están pechadas, pero nesta de grau de Enxeñería Informática na que estaba esperando, que quedaba, todavía quedaban plazas, aínda que estábamos esperando a ver se outros as ocupaban, non as ocuparon e, polo tanto, el aparece convocado nesta de arriba e libera xa a Administración e Dirección de Empresas que a tiña el reservada para el. Liberar de abaixo, está convocada aquí, neste momento ten que matricularse, non pode esperar máis porque, se espera, pois non aceptou a convocatoria, polo tanto pasaría ao seguinte na lista. Polo tanto, neste momento estaría obrigado a matricularse.